Benvidos a Santiago, si. Hoxe imos falar ca muller que ama a palabra. E pode soar ou rimbombante ou incluso pode soar como do outro tempo, o que chaman viejuno. Pois non, hai que amar a palabra, hai que saber utilizar a palabra. Todos nós, cando escribimos un WhatsApp, ás veces que as presas, pois utilizamos abreviaturas ou cometemos algunha falta de ortografía que non está para decapitar a ninguén, pero sí que hai que ter moi en conta as palabras, como se usan as palabras, como se escribe, ou queremos comunicar a través delas. Sobre todo hoxe en día, volvo, por exemplo, ao tema do WhatsApp, que cando máis baixas están as comunicacións telefónicas, máis escribimos. Pois prestemos máis atención ao que escribimos en xeral e sobre todo tamén a través do que queremos expresar, non, Alicia? Sí, benvida. Gracias por convidarme e grazas por esta presentación tan fantástica. E que ti amas as palabras. Se eu amo as palabras e ti dominas a verba, pois maravillosamente ben. Pero é certo que hoxe en día, que as comunicacións telefónicas están cada vez máis baratas, a xente chama menos, sí que se utiliza o audio, pero o audio é un xeito de utilizar a palabra, pero sobre todo a escrita. A escrita está moi presente. Está moi presente e coídase moi pouco, porque Nada. hablamos cas presas, os correctores e autocorrectores que son terroríficos, non? Pero, deixamos ir o WhatsApp igual. Eu teño unha anécdota do pai dunha amiga maravilloso, un señor maior, bueno, que non un rapaz novo, non? Que ia quedar cunhas amigas para tomar algo e mandoulles un WhatsApp no que dicíalle, el quería poñer, vémonos despois. E o que lle mandou foi, vémonos despojos. Claro, co corrector. Claro, que son casi declaracións de guerra, claro. Non? Se querer, non? Así que mira que importante é a verba, non? Que importante, porque é a base da comunicación. A comunicación está baseada en verbas, non? Verbas. Bueno, tamén temos o que decimos a comunicación non verbal, a afectividade, non? Pero a verba é fundamental, saber decir o que estás pensando, saber expresar un desexo, saber pedir o que precisas, eso é fundamental. A mí é o que me chama moi a atención, non sei se falei das veces que estiveches aquí, non sei se falei contigo en algunha ocasión, pero dame igual porque penso que é un tema no que debemos incidir máis, pero si un tema que ás veces falo con xente, non? Así como un deportista vai a entrenar, un cantante coida a súa voz, un guitarrista vai a clases de guitarra, parece que na escrita ten que ser todo por inspiración. Si ti eres un escritor e vas a clases de escritura, entón é que non eres tan bo. Si, eso xa o falamos máis dunha vez, é un tema moi importante, e claro que hai que retomalo, non? Oxe, en esta entrevista é moi importante, é que, vamos a ver, ti podes ter moitísima capacidade de improvisación, ti podes ter moitísimo talento, é certo que hai xente que escribe cunha naturalidade abraiante, non? Pero aí hai unha base, iso é unha realidade. Agora parece que se rexeita todo o que é a aprendizaxe, non? Eu digolle, sobre todo ás alumnas máis novas, digo, mira, podedes improvisar, pero improvisade sempre dende unha base, porque iso vos vai a dar unha seguridade e vai facer que toda esa improvisación que fagades, todo o que creedes a partir de aí, estea cun arraigame. E se vos quedades en branco, porque eu tamén fago performance, recitais, tedes a que recurrir. Claro. Tedes a que recurrir. E tedes coñecementos, tedes base. Os coñecementos, as bases, porque ti tes que ter oficio. Eu sempre falo do oficio, non? Entón tes que ter unha técnica. Que importante o oficio. Oficio, porque está como... Como denostado totalmente, o de ter oficio. Non, o ter oficio é fundamental, porque son as ferramentas e andamiaxe co que ti construes todo o demais, non? E logo está a imaginación. Todo iso combinado é o que fai que a arte teña valor realmente, non? Porque senón todo isto pois é ir pola vida pois así como vaca sin cencerro. Mira, cantos anos levas dando clases de escritura? Pois moitísimos. Eu para as datas, os números, é un desastre, pero como, aprox 16, 17, pode ser que leve xa, non? Ou sexa que ti 15 mínimo. Como mínimo, oficio xa tes. Oficio xa teño. Como mínimo, sí. A partir de aí xa ven a maestría, pero como mínimo, Grazas. oficio xa tes. Seguimos camiño dai, sí. Non digo que non o teñas agora, digo que o que ninguén pode discutir é que esta muller, despois de levar 15 anos, e a cantidade de xente que pasou
iba a dicir polas súas mans, pero no seu caso polos seus ollos, non ler o que escribías a xente. A cantidade de xente xa é moita, co cal oficio xa tes. Cal é, pregunto, desenvolviches un método nestes anos, cal é o teu xeito de traballo? Un método, sí, hai un método, é dicir, eu teño que sempre, todos os anos, transmitir as claves da narración e da expresión poética. Iso é unha realidade que teño que facer, non? Porque teño que dar o que ti dis, as ferramentas do oficio, non? Pero logo eu adaptome moitísimo ás persoas, porque cada persoa é un mundo. Eu sou unha persoa moi empática e teño a capacidade de ver a veces iso que a persoa quere expresar, pero que lle faltan as verbas. Entón, nesa simbiose entre a persoa máis eu, sacamos adiante o texto, non? Entón, iso é moi O sea, importante. ti traballas con unidades. Sí, eu traballo con unidades. É un esforzo moito maior. É un esforzo moito maior. Porque pregunto, sí. o sinxelo aquí, toda esta entrevista con Alicia é tamén para explicarvos que Alicia está a dar clases xa, ou seja, se alguén está interesado ou sempre tivo ese gusanillo de a min gustame escribir, eu quero escribir, gustaríame aprender a escribir un pouco mellor. Tampouco que hai que facelo isto ca obsesión, así como hai xente que vai pois a clases de canto simplemente polo feito de desfrutar, pensade que o da escrita, haberá xente que queira publicar libros, pero pode ser que o único que queiras é desfrutar da escrita. Entón, Alicia xa está a dar clases e igual podedes participar nalgúnas das clases nas que está a traballar ela, que son en diferentes lugares e que falaremos diso. O que che a dicir que o fácil sería que ti, nestes 15 anos, desenvolveras un método, non? Un método cunha teoría, chegar a esas clases, repartir as teorías, exercicios comuns, bueno, como se traballan en moitos cursos de escritura, que non digo que sexan mal, bueno, é un xeito de traballo, Sí. pero ti traballas con unidades, con individualidades. Sí, é que para min a individualidade... É que é complicada a palabra, individualidade. É fundamental. É fundamental porque eu creo que esa persoa ten... Xa que falamos de palabras, perdón, menos mal que hoxe non vai salir o torrinolaringoloxía. Espero que non. Non a necesitamos. Si que Espero que non, porque é complexa tamén, bastante complexa. Non, pois, estamos a dicir. Sí, o que estábamos a falar da individualidade esta famosa, non? Complicada de pronunciar, é que é moi fundamental, porque a arte necesita voces propias, voces persoais. Cada un ten algo que dicir, é dicir, se ti non dis o que ti queres, a túa parte, é como se fose todo é unha creación, onde todos temos algo que aportar. Entón, o que ti tes que aportar a esa creación global, tes que facelo ti. O que ti non digas non vai ser dito. É que ten difícil. que ser dito coa túa voz. Entón eu teño que conseguir sacar iso de ti. Sabes, non unha porta, nada máis unha ponte. E ti, eso que tes que facer o traballo en realidade, non? Pero é tan importante, porque senón o que temos son textos que son todos iguais, maneiras de escribir que sempre estás lendo o mesmo libro. Eu teño a sensación de estar lendo o mesmo libro 20 veces. E supoño que por modas tamén. E por modas. É que está de moda, nunha época estaría de moda Bukowski, noutra época, como se chama este francés? Kerouac. Sí, Kerouac, sí. Kerouac, o sea, que van claro. como as modas, non? Entón, o que che iba a dicir, supoño que é máis complicado facer perder vicios, facer perder imitacións, non querer ser, que a xente non sexa, ou que, despois diso, saquen a súa propia voz. Eu creo que todo, o sea, enumeraches todos os obstáculos cos que eu me atopo, absolutamente, non? Outra cousa que tamén é complexa é ensinar a narrativa, é dicir, como se conta un conto, como se escribe un relato, porque estamos acostumados a escribir como unha especie de reflexións do primeiro que nos ven a cabeza, que está moi ben, eu respeto todo iso tamén, porque por que non facer un libro? Pois nada, temos as meditacións de Marco Aurelio maravillosas, é dicir, dentro do mundo da filosofía, da literatura, da escrita, hai 1000 estilos, 1000 xeitos de compoñer, non? Pero eu que son Pero o esquema da narración,
ás veces é unha cousa moi complexa, como usas un narrador, como creas un personaxe, o espazo narrativo, como meter un diálogo, onde metelo, non metelo, dende onde contas, dende a conciencia do personaxe, o narrador intervén, non intervén, opinas, non opinas, mostras, todo iso é o máis complexo, non? É dicir, ti tes que como coller unha percha e poñerlle o traxe aí a esa percha, non? Eu que che ia dicir que eu son un gran defensor de planteamiento e nudo desenlace. Creo que todas as variacións que se podan facer desa estrutura clásica teñen que ser unha vez que domines a clásica. Claro. Si ti queres escribir xa sen puntuar, por exemplo, como teñen feito experimentando, pois estou pensando en Joyce ou incluso Cela, non? Que chegaron a un punto en que escribiron cousas nas que non puntuaban. Sí. Tes que dominar primeiro, o que falábamos antes, a andamiaxe. Sí, efectivamente. O que non pode ser, que penso, cada un pode facer o que lle dé a gana, non? Pero penso que o que non pode ser tratar de ser o máis ou a máis innovador, innovadora, sen ter as bases. E para as bases temos, ou para comezar, e para que che ordenen un pouco a cabeza, temos a Alicia. Onde estás dando clase agora? Mira, estou dando clase na Escola de Música Berenguela, temos unha aula de letras e Aquí o escritura ladiño. creativa e o Aladiño, na Praza de Feixóo. Cantos anos levas xa? Ostras, preguntas de anos para min son complicadísimas. Mais son, pero levas varios. 4 ou 5 anos. Sí, tranquilamente, sí. Porque o concepto de tempo é complexo. E as idades? As idades, mira, teño grupos de nenos, adolescentes e adultos. E adultos. E temos clases personalizadas. Eu teño tamén cativos que veñen por individual, non? O sea, ti tes grupiños de nenos adolescentes, tes grupos de adultos e despois tamén tes de xeito individual adultos ou nenos que queiran ter un tempo máis adicado o que falábamos da individualidade, nunca pensei que saía tanto unha palabra, pois aproveitalo ao máximo, claro. Sí, efectivamente. Levamos xa traballando todo o mes. Bueno, comecei cos cativos en setembro e agora en outubro pois xa se vai incorporando todo o mundo, ven xente que xa leva moitísimos anos comigo e comezou xente nova que estou encantada, porque claro, iso é renovarse tamén, non? E comezar de novo, que decías ti, non? Eso moi sano, atoparse sempre. ca persoa. Pero non somente das en Berenguela. Non somente dou en Berenguela, estou tamén na USC. Eu levo, aquí sí que me lembro, mira, 9 anos. 9 anos. 9 anos, porque estamos aí a ver se facemos o 10º aniversario do curso de Escritura. Na Facultade de Filosofía. Sí, na Facultade de Filosofía. Tamén aquí o Ladiño. O Ladiño en Mazarelos. Claro. E aí comezamos en novembro, pero xa está aberto o prazo de preinscripción, de matrícula, entón a xente, por favor, que vaya xa facendo. A preinscripción é na Facultade de Filosofía, matrícula no pabillón estudiantil no Campus Sur, e nada, pois... E isto vai durante todo o curso? Isto vai durante todo, bueno, ata marzo. Ata marzo, bueno, sí, porque pois xa veñen os exames e... Efectivamente, aí acabamos, teñen que entregar un texto de fin de curso, un relato, e vale créditos o relato? Libre configuración. Ah, que chulo. O curso. Sí, bueno, e o relato tamén. É o relato que se aproba. Que mira, pero aparte disto tamén fas uns talleres, un club de lectura. Sí, temos o club de lectura de Couceiro, aquí tamén me lembro, 3 anos, aquí empezamos o terceiro ano. Sí. Temos incorporacións novas tamén, estou encantadísima. Como funciona o club de lectura? Pois o club de lectura noso funciona pois un pouquiño nas dinámicas, que son propias do club de lectura, non? Ti propos un libro, a xente que ven propón libros, imos lendo, imos comentando, despois, según o libro que lemos, xurde outro libro, non? Pero cada semana, como é? Funciona semanal, quincenal? A ver, o ano pasado eu dixen que iba a vir cada 15 días, pero nada, ao final fun todas as semanas. Todas as semanas. Porque estábamos tamén entusiasmados aí todos, e claro, queríamos vernos todos os venres. E o que fago eu é moitísima xestión cultural, tamén é certo, porque eu traio, convido editores, convido, autores, autoras. Claro, entón non é simplemente que lades un libro... Organizo xornadas culturais aí realmente, non? Claro, non é simplemente que leades o libro e que faledes entre vós de que vos pareceu, analizando un pouco, sino que se o libro é dunha editorial e tes acceso ao editor, pois que veña
ese editor. Si o libro, pois, tes o autor a man, pois tamén que... Efectivamente. Este ano gustaríame moitísimo que viñeran autores e autoras que estean publicando agora, por exemplo, a facer unha lectura. O problema que temos nós é que traballamos moito con biblioteca, porque claro, hai persoas que poden comprar o libro e hai persoas que non poden comprar o libro, sobre todo nunha época como esta, non? O sea, moi triste decilo, pero claro, é que repercute en todo, non? Entón, precisamos traballar con autores que teñan como a mínimo un exemplar ou dous nas bibliotecas públicas, iso é así, non? Pero se alguén quere vir e ler algún fragmento do seu libro, pois nos abrimos as portas, e polo menos unha lectura compartida, eso é pois estou convidando E isto é todos os venres? A quen queira vir, sí, é todos os venres. E tamén veñen músicos. Este ano quero organizar algo máis veladas musicais en Couceiro, na libraría Couceiro, seguir unindo, xa que estou en Berenguela, que estou aí tan metida coa música, non? Seguir unindo a música e a verba, que é fundamental tamén. Para min, vasme perdonar, penso que xa o dixen algunha vez, dame igual o que fagas en Berenguela. Para min Berenguela é cando chega a primavera e de repente escoitase aquí no Preguntoiro os balcóns, os nenos tocando, e que é como máxico. Para min iso é Berenguela. Non infravaloro que ti fas ali dentro. Non, pasame igual, a min... Chega o bo tempo, chega ese tempo entre frío e calor maravilloso e escoitando os pianos, violíns, que ás veces sale algún neno ali ao balcón. Sí, cambia a imaxe da cidade, tanto para os que somos daqui como para os que veñen de fora, non? E os estranxeiros que veñen e ven iso. Bueno, pois claro, isto sube nivel. Isto é o tipo de cultura que temos que apoiar. Alicia López Gallego, unha rapaza que leva 15 anos, como a mínimo, porque ela isto de facer contas de tempo non se lle dá nada ben, ela se lle ven o da palabra, entón leva como, eso, alrededor, algo máis de 15 anos, adicándose a facer clases de escritura creativa. Pero as clases de Alicia non son clases teóricas, falamos de individualidades, que é a palabra desta entrevista, falamos dun ti a ti e de axudar a buscar a voz, axudar a perder todos eses medos que ten a xente cando se quere enfrontar a unha folla en blanco. Dá clases en Berenguela, dá clases na universidade, coordina un taller de lectura, un club de lectura na librería Couceiro, e mil cousas máis das que falaremos despois desta pequena pausa. Deixamos un momento a Alicia, imos a librería Couceiro e despois seguimos a falar con ela de moitas máis cousas que fai esta muller. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe en Couceiro imos falar de batallas, tartarugas que lavan moitos dentes e de cociña, de moita cociña galega. Lava moitos dentes. Despois falamos dos dentes. Vale. Si ti o dis, eu de entrada vou comezar pola cociña. Comezamos pola cociña, que nos gusta moito os dous. Pois iso. Comezamos cun libriño recén saído. Este si é, así como outras veces, ao mellor, como as novidades saen moitas xuntas, igual cando presentamos un de novidade resulta que xa ten un mes. Non, este non, este é recén. Hai dous que son moi recentes, non? Sí, recén aberta a caixa. Cociña galega. Cociña galega, bueno, en realidad son dous porque sacaron edición en galego, máis a de castelán. Cociña galega, tradicional, receitas, tradición, historia e evolución, de Matilde Felpeto Lagoa. Pois esta muller, esta muller ten moito coñecemento do mundo da cociña porque ata escribiu un libro ao redor do capón de Vilalba, por exemplo, que non pensei eu que era... Do capón de Vilalba, do polvo, do albariño, de repostería tradicional. 40 menús para 40 banquetes. Sí, este de 40 menús para 40 banquetes, o do capón de Vilalba, o das recetas con albariño, todos estes libros, esta autora publicábaos na editorial Nigra, ainda hai por aí uns libriños pequenos que moi xeitosos de cociña, verdad? Neste caso pon recetas, tradición, historia e evolución. Estamos comentando que... Acabo de atopar. Estábamos comentando que o que é tradición, historia e evolución é moi básico, que a maior parte son recetas, deixoche.
E que Fala atopei do teu, unha xa. das cousas que máis me gustan na vida, a receita, que é... As chulas de cabaza, xa che teño escoita que xa me rín, o mirei así de rollo, xa vin o que... As chulas de que cabaza xa son a me tes cousa dito. máis rica do mundo. Bueno, para min teñen tamén un sabor Componente sentimental. sentimental, era o que che iba a decir, Efectivamente. polo que Chulas de cando me cabaza. comentaras. Pero bueno, xardan escabeche... Trae, que falábamos antes tamén, que non é moi habitual, trae un pequeniño apartado sobre viños, bueno, o pan, o queixo e o viño, que non suele ser tampouco un apartado moi habitual, habitual, nos libros de cociña, sobre todo do efectivamente. viño, bueno, do queixo poden comentalo, pero bueno, non... E como é cociña galega tradicional, incluso trae a receita dos melindres, por poñer algo máis tradicional. Bueno, traen dun flan... Trae de todo, o caldo. Mira que ben, creo trae unha das- a receita de como facer unha hallada e un pouco da historia, porque isto non é simplemente receitas, como di, receitas, tradición, historia e evolución. Entón, cando chega a parte dos mollos e fala da hallada, explica de onde ven, toda a historia de... Pois aparecía, polo visto, a hallada branca e moi interior, se aparece, bueno, nun libro de 1324, facíase con manteiga de porco, pero sen pemento, claro, e aí a reminiscencia do unto ou grasa que se lle engade ás veces. Mira ti, Trae cousiñas, sí, porque explica tamén como desalar o bacallau, por exemplo. que non é doado, parecen cousas que xa recetas, sabemos sí. calquera de nós, pero os tempos son moi importantes na cociña. Cociña galega tradicional de Matilde Felpeto Lagoa, receitas, tradición, historia e evolución, hai versión en galego e tamén hai versión en castelán. O Novo de Rosa Neiros. O Novo de Rosa Neiros, pois é un libriño infantil, bueno, a partir dos 9 anos. No das idades xa sabes que varía moito dependendo do rapaz, este a partir de 9, 10 anos. Que isto é o novo despois daquela triloxía que escribira... Sí, Amo te leo a. Amo te leo a. Pois este é a batalla da pequena, isto teño que lelo. Sí. A batalla da pequena Chañan Curicoca, e que o de Chañan Chañan cóstame. Curicoca, sí. Bueno, as protagonistas son dous irmáns, Miguel e Noelia, que descobren que, bueno, a súa nai quedou sin traballo, non dá pagado a hipoteca, entón queren a desahuciar. Ajá. A partir de aí, Noelia, que é a irmá pequena, ela di que vai loitar en contra deso, pero os seus heróis ou heroínas son incas, porque a súa avó Elizabeth, que xa marchou, pois faláballe sempre dunha guerreira inca chamada así, Chañan Curicoca, a escolleita que nunca se rende, e entón Noelia quere buscar estrategias para iso, para non rendirse nunca e ganar esa batalla. Que chulo que Rosa Neiros faga un libro para rapaces a partir de 9 anos, di aquí, a partir de 9 anos en diante, cun tema tan cru como pode ser un desahucio nunha familia. Mira, pois, apeteceme como moito lelo, non? E mezclado todo isto con tradición inca. Con tradición inca. Non hai que poñer esas cousas fáciles na vida. No, sabes que non... Pois nada, Rosa Neiros presenta a batalla da pequena Chañan Curicoca, como dicíamos, é unha historia onde unhas nenas pois tratan de loitar contra un desahucio que está a piques de vivir a súa familia. Con ilustracións de Almudena Aparicio, que tamén son ben bonitas. A ver, a tartaruga, lava ou non lava os dentes? Bueno, pero ti dis que lava moitos dentes, non, lava os dentes, pero aparte de lavar os dentes fai moitas outras cousas. A cuestión é que a tartaruga quería dormir. Sí. Bueno, en realidad este libro é unha reedición, porque foi o libro cando saliu no seu momento, esgotouse moi rápido, e Oco pois acaba de sacar esta nova edición da obra de Roberto Aliaga e Alessandra Cimatoribus. A tartaruga quere dormir, ti sabes que as tartarugas pois hibernan, entón ten moito sono. Cepillar os dentes, xeitar a cama estaba tal. Despois, un poquinho máis adiante... Bueno, porque todos lle queren desexar un bo inverno e que descanse. Cepillar os dentes, xeitar claro, a cama... pero xo cepillar a primeira vez, non é que os volva a cepillar. Eu aí non estou de acordo, Eu penso que cada vez que chaman a porta, ela cepilla os dentes. Bueno, a cuestión é que a tartaruga quere dormir, pero os seus amigos... Son uns pesados. Non, o que pasa é que querenlle desexar, pois eso, un bo inverno, e entón un levalle unha mantiña para que non pase frío, outro levalle un pastel para que non teña fame. A mí me gusta moito que incidan que se lave os dentes. Cada vez que vai dormir, alguén chama a porta. Efectivamente. Pero de todos os amigos, ao final, hai un que o que lle fai o me irán de favor de todos. Moi grande, pero non imos desvelar aí. Desvelar. Este sí é para os primeiros lectores, xa podese, mira, desde os 3 anos hasta os 6 anos, máis ou menos. A tartaruga quería dormir, de Roberto Aliaga e Alessandra
Cimatoribus. Tamén tiñamos hoxe de Oco Editora, que é unha reedición. Tiñamos o novo traballo de Rosa Neiros, A batalla da pequena Chañán Curicoca, con ilustracións de Almudena Aparicio. Como dicíamos, pareceme super interesante, non? Parece moi interesante que colla un tema tan complicado ou de tratar, tan crudo de tratar como pode ser o desahucio, e fan un traballo para rapaces e rapazas a partir de 9 anos, e que ainda por riba poñase un segundo reto que mezclar todo iso ca mitoloxía inca. Moi interesante o novo de Rosa Neiros, despois daquela triloxía de Amo Te Leoa, e tiñamos Cociña Galega Tradicional de Matilde Felpeto Lagoa, Receitas, Tradición, Historia e Evolución, versión en castelán, onde poden atopar dende lombo de porco mechado, por exemplo, a chulas de cabaza ou torradas de viño tinto. Hai de todo, é explicación de viños, de queixos, un poquinho de historia, bueno, como moi completo. Entroume fame. Che fame, eu creo que xa vas a mirar a ver se coincide a receita esa das chulas de cabaza, e póñome ata vindeira semana. Ata vindeira semana. Hoxe no programa estamos a falar de escritura creativa con Alicia López Gallego. Eu non me canso de repetir que lle perdamos o medo, que si queremos escribir, porque hai moito escritor no armario. Sí, moitísimo, claro. Penso que a gran saída do armario do século XXI xa non ten que ver ca homosexualidade, ten que ver que os escritores e as escritoras. Sí, claro que sí. Moita xente de que ten escritos poemas, que lle dá como pudor. Sí, están no caixón, están aí esquecidos completamente e son moi necesarios porque aquí estamos como un pouquiño en dous extremos. Estamos esta xente que ten tanto talento e que non mostra o que fai, e despois hai xente pois, que todo o primeiro que escriben xa é fantástico, non? Eu aquí sí que quero facer unha crítica constructiva que creo que é interesante e moi importante, non? Imos ver, o tempo é o que pon a todo mundo no seu lugar, efectivamente. No seu lugar. É dicir, non podemos falar sempre tampouco dentro do presente, falta a nosa perspectiva, non? Pero eu sou unha persoa que penso que hai que diferenciar entre os valores e os intereses, non? Falo do mundo da literatura, das letras, que é o meu, non? Entón, a ver, eu comprendo que a literatura, o artista, precisa gañarse a vida co seu traballo. Iso é unha realidade. Totalmente. As editoriais teñen que manterse, iso é fundamental, non? O problema é o seguinte, valores e intereses non teñen por que estar contrapostos, é dicir, ti non tes por que eliminar os valores para dedicarte única e exclusivamente ao interés. Entón, o interés comercial está perxudicando aos contidos da literatura, ao nivel da literatura dentro do meu punto de vista, non? Pois eu vouche levar un pelín a contraria, pero solo un Pues pelín, solo un pelín, non me importa, un nada. para nada. Isto tamén penso que ten que ver moito ca responsabilidade que nós temos como lectores ou como persoas. Sí. Quero dicirche, eu, se vou poñer outro exemplo, gastronómico. Eu, se vou ao supermercado, podo meter no cesto unhas salchichas Frankfurt e un xamón de jabugo. Eu sei que o jamón de jabugo é algo espectacular, maravilloso gastronómicamente, e outro, pois é o meu pequeno prazer culpable, que sei o que é realmente, que me gusta, pero sei a calidade que ten. Entón, isto é o mismo. Se eu vou á libraría e collo un bestseller, teño que saber o que é realmente ese produto. Sí, claro que sí. Sen máis. Pero é que ao final é que estamos de acordo. Estamos absolutamente de acordo. Pero tamén ten que haber a opción do jamón de jabugo literario. Sí, estamos de acordo, porque eu tamén inclúo a responsabilidade do lector, é dicir, nós tamén somos os que demandamos o produto. Totalmente. Non somos responsables tamén do que nos ofrecen. A min chamou moita atención, eu creo que, como di Carlos Mella, non somos inocentes. Non, totalmente. A mí chamou moita atención, bueno, podo dicilo que seguro que non lle parece mal. Unha vez falando con Pablo Couceiro, falando de lectores, non? E el dicíame que había lectores, lectoras, que solamente eran lectores e lectoras de bestsellers, ou incluso casos moi curiosos como lectores e lectoras
dun bestseller. Por exemplo, a triloxía, cuatroloxía, non sei como se di isto exactamente, de 50 sombras de Grey. Pois lense esos 4 tochos e non volven ler na vida. É curiosísimo. Bueno, sí, é curiosísimo. Curiosísimo. Eu non coñecía ese caso, por exemplo. A mí resulta espectacular, o sea, Sí, que haya vale, xente que solamente curioso. lea, vaya xuntando el Código da Vinci, Los hombres que no amaban a las mujeres, 50 sombras, o sea, que vaya xuntando bestseller tras bestseller, La chica del tren, non? Bestseller tras E de bestseller. pronto paran. E ata o seguinte bestseller non volven ler. E hai xente que non, que lee... Por certo, e xa nos vamos co teu, que libro máis horroroso, La chica del tren. Pero isto xa é outra historia. Pero que horror de libro. Sí, pero exprésate. Claro que sí, hai que facer crítica libremente. Así como eu sempre dixen Claro. que, parece que estou falando en vez da túa entrevista, que os libros de Millennium, os de Los hombres que no amaban a las mujeres, Sí. La chica del bidón, tiñan un problema de edición, necesitaba un editor que lle metese tixeira, que supoño que se o autor seguise vivo, el mismo lle metería tixeira en algún momento, e non me parecen malos libros, van un pouco decaendo co paso da triloxía, pero non me parece, o primeiro pareceme fantástico. La chica del tren pareceme un libro insoportable, Sí. pero insoportable. Sí, eu tampouco conecto absolutamente nada, non? Entón, pois aí, de Pero novo, mira, compartimos opinión. cal é o segredo para vender? Claro, aí hai a responsabilidade polas dúas bandas. Por iso eu falo de que isto é unha crítica constructiva e é unha crítica constructiva para que todos colaboremos pois, na mellora da literatura, pero que iso tamén ten que ver coa educación, é Totalmente. dicir, se non se nos forma pois, nunha literatura que teña un valor distinto ao que é pois, pasar o rato, non imos avanzar absolutamente nada. A literatura é arte, o sea, a arte ten moitísimas dimensións que estamos deixando completamente de lado, non? E para min iso pareceme un erro moi grande. Isto non quere decir que teñamos que ler, porque despois a xente vaise a outro lado, non? É que só se pode ler libros densos, profundos... Non, todo o contrario. Eu son unha persoa que leo dende Mortadelo e Filemón Claro. ao que che decía antes, non? Libros de filosofía. Hai que ler de todo, hai que enriquecerse. Todo aporta algo. Hai que ler. O que non pode ser a polarización absoluta, non? Sacar libros a todo correr. Que de acordo estou contigo. Mira, que eso é o tempo. Que a literatura é moi ampla. E isto tamén é literatura. Sí, isto tamén é literatura. Que hai un traballo artístico de moito tempo. Contanos que isto pon Alicia López, Luva Negra, Xosé Poldras gravados. Este é unha carpeta que xa levamos movendo bastante tempo, non? Presentámolo aquí na casa, no Correo Gallego, non? É unha carpeta con gravados de Xosé Poldras, dun gravador ourensán, e poemas meus. Fixémolo a favor de Médicos Sin Fronteras pola crise siria dos refuxiados, non? Porque para min a arte pois tamén ten unha connotación social. Ti sempre fixeches unha unión entre arte e solidaridade. Sí, eu estou moi conectada coa dor do mundo, igual que tamén sou ca alegría, efectivamente, pero coa dor do mundo moitísimo. Non quero darlle a espalda, entón eu teño este don que é a escrita, e se podo, ademais, darlle esa dimensión social, claro, de unirme ao ser humano a través do meu traballo e ofrecer algo, pois é que ademais é unha ruta tan aberta, tan sinxela, tan fantástica, non? Porque me está unindo a todo isto. Entón, nós traballamos xuntos, Xosé e máis eu, ademais te une a obra de outra persoa, non? Nun proxecto dos dous, e a verdade é que funcionou maravillosamente ben. Tivemos moitas presentacións, a xente comprou a carpeta, son 100 euros, eu entendo que, bueno, que é unha cantidade que, pois, o que decíamos antes, nos tempos que estamos a vivir, un pouco, a veces, parece que dá medo, non? Pero realmente é un traballo original, ten valor, o que decíamos antes, ten valor, e estamos colaborando con unha causa moi importante. Moi necesaria. Moi necesaria. Tens que poñer a escribir, que levas unha temporada... Non? A ver, dime, sí. Non, que está moi ben ensinar o resto, está moi ben, pero tamén hai que crear. Hai que crear. Eu estou creando moito, Sí? Estou creando moito.
pero de momento non teño nada para... Estás creando, pero non tes nada... como que tes todos los... Eu sigo co culinario. Sí. Tes todos os ingredientes, Sí. pero aí non te puxeches a cociñar. Non, teño obra rematada. Sí, teño obra rematada. Como non dis, eu por eso pensei que non estás a facer nada. Sí, o que pasa que eu como sempre vou por liñas que non son as habituais, lévame máis tempo porque teño que contactar coas persoas que teñen pois a mesma ollada que teño eu sobre a arte, entón teño que ir por outras vías, un pouquiño máis lento, pero tamén cando chega é maravilloso, non? Entón sí que estou ben, non te creas. Así me gusta. Entón, facendo Facendo memoria, temos clases en Berenguela, aquí ao ladiño na Praza de Feixóo. Temos estamos falando clases de escrita creativa, clases en Berenguela, temos o curso da Universidade tamén de escrita creativa na Facultade de Filosofía, que vai ata o mes de marzo, que estades a tempo de apuntarvos a calquera dos dous. Temos o Club de Lectura da Librería Couceiro todos os venres pola tardiña, que é máis que un club de lectura, porque tamén hai veladas musicais, hai encontros cos autores, cos editores, e que Alicia, como ben dicía, sempre ten en conta as necesidades de cada un. Pois, por exemplo, os libros de ese club de lectura, na medida na que se poida, veñen dos exemplares que hai nas bibliotecas, o cal é moito máis doado que calquera poda participar. Co cal, deixemos de terlle medo ás verbas, ás palabras, e utilicémolas mellor, Oxe, que en día que podes levar un dicionario. Eu estou encantado de levar o dicionario, por exemplo, da RAC no móvil. Non sabedes o que utilizo eu, o dicionario da RAC, porque hai 1000 cousas que consultar. Sí, constantemente, eu tamén. Claro. Sí, porque máis se están facendo aportacións novas, cambios... Ou dúbidas, porque todos somos humanos, porque un día temos un día en que estás máis dormido e non lembras aquilo era con V ou con B, e consúltalo, non pasa nada. O importante sempre é consultalo. É consultalo, é colaborar. Podo falar do de Ecoarte, dame tempo. Pero moi rápido, ten que ser un minuto. Pois eu... que se me pasaba, perdoa. Vale. Pois eu colaboro tamén con escolas de arte. Neste caso, sempre que podo, con Elena Cristóbal, a directora de Ecoarte, e con Olalla Dieguez, que é a profesora de ilustración. E temos a piques de presentar, non te podo dicir a data porque non a sei de momento, unha colaboración entre os alumnos de ilustración de Ecoarte e os alumnos de escritura de Berenguela. Que chulo! Sí, un libro de contos ilustrados. Que bonito! Alicia López Gallego, moitas grazas. Gracias a ti, Carlos. Disfruta moito da vida. Sí. Estas son as manías que temos nas preguntas, de preguntar canto tempo levas? Non leves conta do tempo, simplemente víveo. Sí. Moitas grazas, Alicia. Gracias a ti, Carlos. Alicia López Gallego, eu agardo que xa coñecerades, se non a coñecíades, sabede que se vos tedes que poñer nas mans de alguén para que vos leve un pouquiño eso da man nos primeiros pasos da escritura creativa, esa é Alicia, unha persoa que ten unha sensibilidade e que vai facer que ese medo que todo o mundo ten a hora de expresar pois algo artístico, sexa como moito máis doado. E lembrade, ela xoga con esa palabra tan difícil de pronunciar hoxe, individualidade. Clases en Berenguela, clases na Facultade de Filosofía a través da Universidade, Club de Lectura, na Librería Couceiro e colaboracións con escolas como, por exemplo, Ecoarte. Ecoarte. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.